la correspondiente a este mes de mayo, y en este caso queremos acercarles de las mociones. También tocaremos algún que otro asunto con Álvaro Vila, que como saben es el portavoz socialista en la Diputación. Hola, ¿qué tal? Moi bo día, Álvaro. Hola, moi bo día, Cristina. Bueno, antes de nada, grazas por atendernos. Temos que tocar das diferentes mocións que plantexades de cara, como digo, a este venres. Neste caso, reclamades a volta do Comité Ético da Diputación tras unha década inactivo. Contanos. Sí, como tú ben dices, leva unha década inactivo. Naquele momento se había constituído ese primeiro comité ético, a raíz un incidente que todos recordamos, cando había habido unha denuncia dunha traballadora por acoso sexual ou por demais. O comité ético dimitiron 4 a 5 persoas que constituían o dito comité, e desde aquelas non volveu existir, o sea, non se volveu rearmar, non se volveu reformular, e seguimos unha década despois así un comité ético donde nós o que pedimos é eso, porque para en aras a transparencia que ten tanto a Diputación, tanto o seu persoal como ciudadanos, creemos que é imprescindible o volver reactivalo e volver nombrar un comité ético que sea independiente totalmente da Diputación, pero que sí que podía fiscalizar estos comportamientos tanto dos traballadores, como ben digo, como dos ciudadanos. Esta é unha das mocións, pero tamén plantexades outras sobre os custos das PAU para os concellos de Valdeorras. É certo que esta época precisamente é de pago de tasas, non? Para os rapaces que se teñen que presentar a esta proba de acceso á universidade. E eu descoñecía este dato, que precisamente nesta zona é o concello que se fai cargo desta tasa. Sí. Considerais que non é xusto? No, claro, é que é tan sangrante que hasta parece que teníamos que reclamalo, hasta parece, digamos, que che dá hasta de vergoña. É dicir, unhas probas que son gratuitas en toda a parte de Galicia, pois hai, neste caso, os compañeiros, digamos, dos concellos de Valdeorras, pois teñen que pagar para poder ejercer a PAU, agora chamase a PAU, en Valdeorras, neste caso no Instituto da Rúa, e ten uns costes que viñan sendo aproximadamente sobre 11.000 euros hasta o ano pasado, e este ano fixeron unha subida brutal a 21.000 euros que ten que pagar o Concello da Rúa para poder dar esas probas da PAU no Concello da Rúa. Recordemos, lógicamente, que son 3 días de probas. Recordemos que neste caso os alumnos non teñen esa forma que desplazarse a Ourense, cando debería ser así. Entonces o que se ofrece é esa posibilidad de facer as probas en torno, non só falamos de Valdeorras, sino tamén incluso de Quiroga e de outras zonas limítrofes. Neste caso, os 21.000 euros o Concello da Rúa o repercute, ou tendría que repercutirlos en base aos alumnos que mandan os concellos limítrofes, pero bueno, como estas cousas todas pasan, pois algúns pagan, outros non pagan. Entonces non é xusto esta subida brutal que se fixo ao Concello da Rúa neste caso, e non é xusto que, se ben esas probas son gratuitas en todas as partes de Galicia, neste caso concreto non sea así, e se retribuyan uns costes que nos parecen exagerados e incluso injustos e discriminatorios por resto da provincia. Ben, seguimos abordando, ademais, penso que este é un tema que está suscitando moito revuelo, ou incluso unha concentración o sábado. Aderides unha moción para que non se supriman frecuencias de paradas do AVE na zona da Gudiña. Diferentes alcaldes están tamén, dos vosos alcaldes están ao fronte destas reivindicacións. Contanos que o que solicitades, cal é a situación? Bueno, solicitamos que non se modifiquen os horarios, así de claro, é dicir, a toda a zona de Valdeorras, toda a zona de incluso o norte de Portugal, incluso de que veñen xente do Bierzo, a coller esas frecuencias que fan esa parada do tren de alta velocidade na Gudiña. Na Gudiña hai 2 paradas que se suprimen, esencialmente, que son as 2 que van a primeira hora da mañá, as 8:20 e as 9 da mañá, e viceversa tamén as que regresan de Madrid a Gudiña. Neste caso, todos os grupos políticos temos consensuado esta moción, todos vamos a reivindicar, todos vamos a estar ao redor dos alcaldes e dos veciños da zona, reivindicando eso, de que se manteñan esas líneas de frecuencia, máis alá de que ante outras peticións se poden aumentar
esas líneas, pero non en detrimento de quitar líneas que actualmente é parada, non líneas, sino paradas, en este caso de tanto na Gudiña como Puebla de Sanabria. Creemos que é unha actitud discriminatoria para os veciños da comarca, porque hai que pensar que o primer tren que chegaría a Madrid, se suprime estas paradas, serían de cara a mediodía, entonces limitaría muchísimo o poder facer, digamos, as xestións en Madrid. E outro tema xa non relativo a estas mocións de cara ao pleno, sino tamén a esa actualidade política, porque vostede resultaba fai pouco elexido secretario provincial do PSOE. Tamén queríamos tocar un pouco deste asunto e sobre todo como se plantexa, non, este proxecto de partido e cales son esas prioridades. Bueno, neste momento, o lunes tuvemos a primeira reunión executiva da nova executiva provincial, e agora estamos rematando os procesos de renovaciones executivas. Agora temos ata 23 do mes que ven para renovar as executivas locais que faltan, tanto da cidade como de todos os concellos da provincia, e despois, indudablemente, empezar a traballar, empezar a coller máis músculo todavía na provincia, cara a un objetivo moi claro, que son as municipales do ano 2017. E nós temos que ter moita máis presencia no panorama político de aquí da provincia, temos que ter moita máis presencia cos ciudadanos e temos que ganar moito músculo na cidade, pero tamén na provincia. E en base a eso é o que vamos a facer, sempre en positivo, sempre con uns criterios de aportar naqueles concellos onde gobernamos e tamén onde estamos na oposición, e iso é un fin fundamental, intentar facer as cousas o mellor posible, pero para estar presentes na rúa, presentes nos problemas e presentes na resolución deses problemas que nos procesan a ciudadanía. Esos problemas clave que vos preocupan en particular? Bueno, vamos a ver, aquí na provincia de Orense son moitos. Temos o tema da capital, indudablemente, que é un problema que vamos arrastrando sistemáticamente de fai moitos anos. Estamos sin un PSOE, estamos sin unha línea estratégica de facer na cidade, de facer cidade, e creo que temos que dar resposta nese senso. Nestes momentos, na ciudadanía non se reflexa neste bipartito que hai de Democracia Ourensana, el Partido Popular, na cidade de Ourense, e creo que temos que revertir as solucións ao mesmo. Despois, na provincia, pues estamos avanzando en temas sustanciales, como pode ser o transporte metropolitano, estamos avanzando en problemas tamén, como pode ser a estación de montaña de Manzaneda, pero tamén estamos avanzando en solucionar, ou por menos parchear, o tema fundamental que ten a ciudadanía nestes momentos, que é o acceso á vivenda, unhas propostas tamén que temos na Diputación, e temos que tamén, indudablemente, avanzar moito máis na infraestructura turística que temos que ter na provincia. Son temas capitales, pero marcando sempre esa folla de ruta de provincia e cidade. Moi ben. Álvaro Vila, voceiro do Partido Socialista na Diputación de Ourense. Moi bo día. Moi bo día, Cristina. Gracias.